A programación da Semana Santa arrancará en Boiro o 5 de abril. O pregón correrá a cargo de Monseñor Francisco Javier Froján e non faltarán procesións como Exeomo ou o Santo Enterro. O Concello de Boiro colabora un ano máis coa Irmandade Cristo da Misericordia na programación dos actos da Semana Santa. Este ano as actividades arrancan o vindeiro 5 de abril coa lectura do pregón por parte de Monseñor Francisco Javier Froján Madero e a imposición de medallas aos novos cofrades. Xavier Froján Madero, natural de Caldas de Reis, pois leva xa desde o ano 2000 na Santa Sede, traballando en Secretaría de Estado na Santa Sede no Vaticano. Este ano farán casi 25 anos. Pola veciñanza e aproveitando que estaba este período por aquí cerca, pois invitamos para que viñera a presidir tamén este acto, e dera o pregón da Semana Santa de Boiro. O 9 e 10 de abril será a quenda do Triduo a Virxe dos Dolores e o 11 a Festividade dos Dolores, onde haberá procesión. O 13 de abril será o Domingo de Ramos e desenvolverase a bendición no Cruceiro de Bao. O Mércores Santo, 16 de abril, ás 22:30 horas, procesión da Nosa Señora da Piedade. O Xoves Santo, ás 20:30 horas, misa da Cea de Cristo, o lavatorio, hora santa, e sobre as 22 horas, procesión do Exeomo e a Virxen da Amargura. O Venres Santo, 18 de abril, 19:30 horas, celebración da Pasión de Cristo, ás 20:30 desenclavo e ás 21:30 procesión do Santo Enterro. E o Sábado Santo, ás 21 horas, solene vigilia pascual. E pecharánse os actos da Semana Santa en Boiro coa misa solemne de Pascua do domingo 20 de abril. A Concelleira de Cultura boirense, María Outeiral, agradeceu a labor da cofradía e do párroco ao longo de todo o ano para preparar a programación da Semana Santa. Ben, acaban de explicar, a Semana Santa e as actividades empezan o 5 de abril e continuarán ata o vindeiro 20 de abril. Invitamos a todo o mundo a participar desta Semana Santa porque, ademais, cada ano os pasos da procesións están máis elaborados, están máis cuidados e cunha rigurosidade de traballo de todos os membros que fai que teñamos esas procesións maravillosas polas calles ou rúas do noso concello. Este ano, ademais, haberá unha novidade. Este ano esperamos que poida salir a imaxe da Piedade, que se bendixo o ano pasado, pero por problemas meteorolóxicos non pudo procesionar. Esperamos que este ano, xa que choveu todo estas semanas atrás, esperemos que a Semana Santa a teñamos tamén con bo tempo que acompañe para tamén solenizar e vivir tamén mellor esta Semana Santa aquí no noso Concello de Boiro. A Semana Santa contará con 8 actos en Boiro para conmemorar estas datas destacadas na comunidade cristiá.